Noite de luns aquí en Canal Rías Baixas que dedicamos ao Concello de Noia. Xa temos no plato do Contrastes a todos os candidatos que se van presentar nas vindeiras eleccións do 28 de maio. Candidato do PP, do PSOE, do Noia, da Marea Cidadá e do Bloque Nacionalista Galego. De contado, Contrastes Noia en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Arrancamos a sexta semana de debates electorais aquí en Canal Rías Baixas percorrendo todas as nosas comarcas. Hoxe é a noite do Concello de Noia. Nas redes sociais poden participar vostedes dentro da casa empregando o cancelo Contrastes Noia. Agora, coa nosa compañeira Uxía Vidal, repasamos a situación política da localidade. O Concello de Noia ten unha superficie de pouco máis de 37 km². O municipio segue perdendo poboación, pero dun xeito moi moderado. Nestes momentos contabilizanse 14.140 habitantes. No 2019 o PP mantívose como primeira forza, pero en retroceso. Os populares perderon un concelleiro quedando con 7. Sumaron ao seu favor 2.991 votos. O PSOE subiu un edil, acadando os 5. Foron apoiados por 2.269 veciños. A Marea Cidadá de Noia mantivo os 2 representantes que xa tiña, neste caso coa confianza de 1.150 electores. De preto, os noieses independentes agrupados, con 960 votos, volveron sentar no pleno 2 concelleiros. Por último, o BNG, que continuou cun representante na corporación, grazas a 638 noieses. A participación roldou o 68%, 2 puntos máis ca 4 anos antes. Deste xeito, o bastón de mando continuou nas mans de Santiago Freire. Sitúase á fronte dun goberno bipartito con Noia. É alcalde dende 2016, logo de prosperar unha moción de censura apoiada polos independentes, que arrebatou a alcaldía ao PSOE. Neste 2023, os 2 partidos de goberno repiten cabeza de cartel. Santiago Freire mantense á fronte do PP e Marisol Villar do Noia. Quen se renova o seu candidato é o PSDG. Nesta ocasión apostan por Fran Pérez. Na Marea repite por terceira vez Manolo Seijas. Ricardo Suárez será o alcaldable do Bloque. Xa foi o seu candidato no 2019. E agora saudamos e escoitamos as primeiras mensaxes dos candidatos de Noia. Comezamos polo candidato do Partido Popular, Santiago Freire. Moi boa noite, ten vostede 60 segundos aquela cámara. Moi boa noite, veciñas e veciños de Noia. Ao longo destes últimos anos levamos a cabo unha serie de investimentos importantes, demandas de que facía tempo que viñan trasladando ao Concello. Resolvéronse moitas desas eivas, conseguimos sacar adiante unha serie de proxectos tanto no ámbito das infraestructuras como no ámbito dos centros educativos, no ámbito da política social, tamén todo relativo a instalacións deportivas, melloras nos distintos eidos das competencias municipais, reforma do xulgado, instalacións relativas á estación de autobuses, praza de abastos e outros moitos edificios que conqueriron a rehabilitación integral ao longo deste mandato, como é o propio edificio do casino co seu equipamento, o propio edificio do Museo do Mar, que se rematou a obra e se puxo en servicio para prestar unha oferta aos veciños e veciñas de Noia, aqueles que queiran visitarnos. Paralelamente, grazas, señor Freire, completou xa ese 60 segundos. Imos co minuto inicial do candidato do Partido Socialista, Francisco Pérez. Moi boa noite, ten vostede ese 60 segundos aquela cámara. Boas noites, veciños e veciños de Noia. Levo toda a miña vida traballando no desenvolvemento da miña vila que a quero e aprecio profundamente. Traballei no asociacionismo no campo deportivo no Club Atletismo Noia, no campo social en Cruz Vermella, no campo económico como presidente da Asociación de Empresarios Noia Histórica durante prácticamente unha década. Aí aprendín e coñecín todas as posibilidades e todas as necesidades que ten o noso pobo e comprendín tamén que só dende a política municipal se podrían levar a cabo as accións necesarias para colocar a Noia na posición que lle corresponde dende sempre. Por iso tomei a decisión de presentarme á alcaldía e levo meses traballando en crear un grupo e un programa adecuados, realistas pero executables para acadar
a posibilidade de levar a Noia outra vez ao lugar que se merece e o orgullo que todos queremos. Grazas, señor Pérez. Imos co minuto inicial do candidato da Marea Cidadá de Noia, Manolo Seijas. Moi boa noite, temos tede eses 60 segundos aquela cámara. Antes de nada, gustaríame agradecer ao canal Rías Baixas por darnos a oportunidade de estar hoxe aquí debatendo. Creo que fan un magnífico esforzo na promoción de todas as candidaturas municipais. Dito isto, quero dirixirme á veciñanza de Noia para trasladarlle que nestes 8 anos demostramos seriedade, demostramos responsabilidade e lideramos unha alternativa de goberno ao Partido Popular, deseñando un proxecto integral de vila para a Noia do futuro. Pouco mudou a nosa proposta porque pouco se avanzou nas liñas que entendemos que son claves para o futuro da nosa vila. Noia precisa un cambio, porque estamos nun estancamento social e económico sen precedentes. Noia tamén precisa dinamismo e poñer a maquinaria administrativa do Concello a funcionar. Necesitamos que o Concello funcione para poder transformar. Grazas, señor Seijas. Imos agora co minuto inicial do número 2, neste caso, dos noieses independentes agrupados. Pepe Pérez, moi boa noite, temos tede eses 60 segundos aquela cámara. Moitas grazas, boas noites a todos, moitas grazas pola invitación. Fai 4 anos que conseguimos un resultado de casi 1000 votos, co que quero empezar agradecendo a toda a xente que nos apoiou, non só desta última vez, sino das 3 últimas legislaturas. Para eles vai o meu agradecemento. Os 4 últimos anos foron 4 anos difíciles, non só porque estábamos gobernando en coalición e sempre hai roces e discrepancias, sino porque vivimos unha pandemia. Eu creo que eso nos marcou e nos cambiou a todos a forma de vivir. Para eso quero mandar un agradecemento, non sería eu nin seríamos o Noia, é de xusticia hoxe públicamente darlle un agradecemento especial á oposición, á lealdade que tuvo a oposición, mantendo todas as propostas do Noia e facendo algunhas súas. Tamén quero agradecer a Marisol Villar, esa Concellería de Servicios Sociales que agarrou o timón para poder levar a cabo todas as accións en esa época tan difícil, xunto ca Asociación Cáritas de Noia, Cruz Vermella, Protección Civil, levándolle a comida a casa a xente, facéndolle a compra. Grazas, señor Pérez. Completamos esta rolda inicial co minuto do candidato do Bloque Nacionalista Galego, Ricardo Suárez. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Seguimos contaminando a nosa ría, cunha rede de saneamento con máis de 60 puntos de vertido incontrolado. Engadimoslle a ameaza que supón a mina de San Fins. Seguimos sen xerar postos de traballo e sen dar valor engadido ao berberecho, á ameixa e aos recursos naturais. Seguimos sen apostar pola conciliación, sendo o único concello de Galicia de máis de 10.000 habitantes sen unha escola infantil pública. Seguimos cun urbanismo do século pasado, sen poñer as rúas e prazas ao servizo do benestar da xente. Seguimos maltratando o patrimonio, acabando coa ponte na Afonso e deixando enterradas aos lados gremiais. Seguimos perdendo protagonismo a nivel comarcal. Seguimos sen xente nas nosas rúas. Ou paramos, reflexionamos e creamos unha Noia para as persoas. Grazas, señor Suárez. Bueno, pois agora comezamos a debater. Nesta primeira parte do programa imos falar de infraestructuras e urbanismo. En primeiro lugar, voulle pedir ao candidato á reelección polo Partido Popular un balance do traballo feito nestes últimos 4 anos. Cando queira. Ben, creo que estamos a falar de un balance positivo, un balance que supón unha serie de infraestructuras executadas ao longo deste mandato, infraestructuras como son a transformación da fachada marítima de Noia, a rotonda de incorporación dende a ponte do campo de Noia que mellorou o servicio tanto a nivel seguridade viaria como a nivel artellar a circulación nesa franxa. Paralelamente levános a cabo unha serie de actuacións en melloras de todos os accesos á localidade. Neste momento estás a desenvolver unha importante infraestructura como é un investimento de máis de 1.200.000 euros na construción dunha glorieta do cruce da Barquiña e a renovación desas beirarrúas e desa travesía a través de Vista Fermosa ata Alameda de Noia, unha actuación que se suma ás desenvoltas na travesía de San Bernardo que supuxo unha mellora significativa tamén na accesibilidade, no aspecto visual e na seguridade viaria nesa entrada e paralelamente se foron levando a cabo actuacións como a mellora da travesía da Calzada, a mellora dende a Praza das Américas, Avenida República Argentina, San Breixo, Ponte de San Francisco, cumplindo con a necesidade de actuar sobre determinadas infraestructuras viarias que supoñen as principais arterias de conexión ao Concello. Pero paralelamente leváronse a cabo unha serie de
actuacións de mellora en prácticamente os distintos barrios do Concello, mellorando a súa pavimentación e a súa accesibilidade. Francisco Pérez. Bueno, eu creo que realmente non se levan inversións como vostede di, non se incluyen moitas das inversións que vostede vende son actuacións que non son estratégicas para Noia, ni supoñen un cambio significativo e son actuacións que ni siquiera están no seu programa. Son actuacións que están englobadas en programas de fondos europeos de reestructuración enerxética, como por exemplo os centros educativos que vostede vende moitas veces, que se iban a executar igual, estuvera vostede do alcalde ou non estuvera, porque son accións que se están levando en centos de centros de Galicia e que se iban levar igual, un pouco antes, un pouco despois, pero se iban a executar igual. Vostede o que firma son moitos convenios, pero os convenios non depuran agua, os convenios non podes levar os nenos a un convenio, non podes levar a unha persona dependente a un convenio, non podes facer solo convenios, hai que executalos. E aparte deso, moitas das infraestructuras que vostede executa están mal executadas, por eso non se aprecia a inversión que vostede di, como por exemplo a Plaza de Abastos, que ainda sabemos que está sin executar, unha obra parada, en execución, bueno, estos días está en execución, estuvo parada 6 meses, estuvo prácticamente parada, coñece perfectamente a xente da Plaza de Abastos na situación na que está. Vostede fala dunha obra como as Beirarrúas de Vista Fermosa e a Rotonda, que é unha obra que de estrutural importante, pero que non dota de servicios adecuados no saneamento, por exemplo. Marea Cidadá. Bueno, estos días estamos vendo como se fala, non, deses 30 millóns de euros investidos polo Concello de Noia nos últimos 4 anos. A min realmente pareceme poucos. Eu creo que se contamos todo o que gasta a xente no supermercado, creo que chegaríamos a 150 millóns. Eu creo que lle quedaría moito mellor a vostede no mitin. Eu creo que aí están os logros de Santiago Freire, hai que llos recoñecer, aí está a depuradora de Ponte Nafonso funcionando, aí está a Praia de la Barta xa executada, non? Unha promesa de fai 8 anos que xa está materializada, xa todos nos podemos bañar, de feito a vostede vexo moito máis moreno de utilizar a praia nos últimos días, estes días de calor, está a praia totalmente executada, de feito xa se están collendo pulpos na Praia de la Barta, xa o informo, todos os pulpos que se venderon en San Marcos foi gracias á recuperación de espazos productivos que vostede prometía na campaña do 2015, que parece que se lle olvidou. Aí está a ponte que conecta con San Lázaro o Malecón, prometida por Santiago Freire no seu día. Aí tamén está o problema do lixo solucionado, unha das cuestións que prometeu cando chegou a alcaldía que en 15 días o iba a solucionar, aí está solucionado. Prácticamente nestes últimos 4 anos non houve ningún tipo de manifestación ao respecto por parte dos traballadores da planta de Serbia. Aí está vostede defendendo con firmeza que non se poden depurar as aguas da mina de San Fins. Creo que están todo o Concello contento, moi contento coa súa xestión. De feito, xa estou pensando en retirar a miña candidatura e apoiar a súa. Noieses e independentes agrupados. Moitas gracias. Bueno, non me gustaría ser repetitivo co que xa se fixo. O que sí me gustaría é poder empezar con infraestructuras que non son de carácter municipal, pero que todo o mundo que nos coñece, que está ao noso lado, o que toma un café con nós, nos recorda, non? Como non está rematada a autovía a Santiago, como esa carretera que vai a Boiro non está. E quero poñer estes dous exemplos porque para ver a implicación que realmente ten o Partido Socialista e o Partido Popular con Noia, que é ningunha, non? Unha é de ámbito municipal, unha é de ámbito de competencias da Xunta de Galicia e outra de competencia da Diputación da Coruña gobernada polo Partido Socialista. Pero mirad, unha das cousas máis importantes que creo que ten un Concello é o seu plan xeral, o seu pexón, o plan de ordenación municipal, un plan de ordenación municipal que se aprobou gracias a que o Noia forzou esa votación ao Partido Popular para poder aprobalo. Un traballo que se fixo gracias a un goberno tripartito, do BNG, do PSOE e do Noia, é que en último momento decideu desmarcarse o Partido Socialista de forma incomprensible, un partido que foi capaz de traballar cóbado a cóbado, ben a certo que era o Partido Socialista do señor Guerrero, pero que despois votou en contra. Para nós é básico, non só polo asentamento poboacional, que require eso, poder dar solares para que a xente construya, sino que a hora de que nós queiramos facer unha infraestructura distinta, ahora tivemos que comprar unhas parcelas para facer un novo centro de saúde, pois seguro que teríamos dotacións para poder facelo, non? Temos claro que necesitamos un centro de saúde, temos claro que necesitamos un centro de día que se vai facer na Chaínza, o centro de saúde, e remato,
parcelas compradas en San Lázaro, máis de 4.000 metros cuadrados, que será unha realidade, e continuamos. Pois imos con Ricardo Suárez. Sanfins é a gota que colma o vaso dos nosos problemas de saneamento. Poderíamos decir, en sentido negativo, que as dúas infraestructuras máis importantes para Noia, alén dos problemas de saneamento, non se atopan no noso municipio, senón en Lousame. E son as balsas mineiras e a planta de vertidos contaminados de Sanfins. Santiago Freire, vostede foi alcalde de Lousame e de Noia. Que fixo pola posta en seguridade destas balsas? Pode vostedes dormir tranquilo ante a posibilidade de que se produza un desastre como acontecido na mina de Alcollar en Andalucía? Cree vostede que o procedimento administrativo relativo a Sanfins está a cumprir as normas? É importante que o diga claramente, mas tamén é importante que explique o seu desleixo coa rede de saneamento, abandonada desde que vostede entrou no goberno en 2016, con máis de 60 puntos de vertido incontrolado e máis da metade das augas residuais vertendo directamente sobre o medio. Vostede desaproveitou a oportunidade para obter axudas para a mellora do saneamento do polígono industrial. Desaproveitou a oportunidade de instalar o saneamento separativo de pluviais e fecais na obra que se está executando entre a Barquiña e a Alameda. O BNG demostrou o seu compromiso neste mandato co saneamento, sendo a proposta nosa actuacións como a de Becollo, como a do Couto ou a da Barquiña. Mas isto non é suficiente. Precisamos un plan plurianual para que todos os anos nos orzamentos haxa unha partida segura para levar ao campo do saneamento. E necesitamos licitar o mantemento desa rede. Bueno, pois non tardou en sair a cuestión da mina de Sanfins a debate, tamén asuntos relacionados co saneamento. Continuamos falando tamén de máis proxectos, máis infraestructuras de novo candidato do PP. Ben, é evidente que moitas das cuestións manifestadas aquí non coinciden ca realidade. Prova delo é que neste momento estánse executando actuacións de saneamento por valor de máis de 300.000 euros na zona da Barquiña, na zona de Carracido, tanto de implantación de sistema de bombeo como de tubería de impulsión para ir corrixindo determinados puntos de vertido. Querolle asegurar, señor Suárez, que no momento que accedemos ao goberno no 2016 o número de puntos de vertido era moitísimo maior. Ao longo destes anos implantáronse varias estacións de bombeo, fixéronse unha serie de melloras na actual depuradora, senón teríase producido o colapso da mesma. Decir as cousas é moi doado, pero materializalas e leválas á práctica é un pouco máis complexo. Neste momento hai un convenio asinado de preto de 3 millóns de euros con Augas de Galicia, ca Consellería de Infraestructuras, para materializar ese investimento que vai a supoñer unha remodelación integral da depuradora e o funcionamento e a optimización da mesma. Paralelamente, traballa, se vostede coñecedor, e todos os voceiros tiveron acceso ao documento, ao Plan Director de Saneamento, que foi elaborado a través de fondos europeos con un programa Interreg e que supuxo un diagnóstico da situación tanto do sistema de depuración como da propia depuradora e as accións a levar con carácter inmediato. Ese investimento de preto de 3 millóns de euros vai a vir acompañado tamén da instalación de unha nova depuradora, pero son moitos os investimentos xa realizados ao longo desta legislatura, non só no núcleo urbano, sino tamén en zonas rurais. En este momento hai actuacións como a propia renovación da Rúa Anxo Senra, que se iniciarán en próximas datas, ou actuacións feitas en distintas parroquias do rural, onde se implantaron colectores de saneamento. Toca o Partido Socialista. A próxima depuradora virá ou non virá, porque de momento nin hai partidas, nin hai nada, como lle digo, son convenios. Dos 3 millóns que di vostedes están consignados 1.900.000, o outro millón aínda non está consignado, nin está nos presupostos da Xunta, e para que a depuradora funcione, o primeiro que hai que facer é instalacións. Que tipo de instalación está facendo vostede na obra das beirarrúas de Vistahermosa? Está facendo algún tipo de saneamento para que o día de mañán, cando chega a depuradora, que chegará algún día posiblemente, funcione? No, que volvemos a levantamos as aceras outra vez e volvemos a pasar tubos. Renovaron os tramos danados e queda perfectamente saneamento non se está poñendo saneamento nesa obra e vamos a ter que levantala outra vez e volver a poñer tubos cando viña tal, co cal volvemos para atrás, co cal é unha mala execución. Pero bueno, eu quero falar dos meus proxectos tamén. Os meus proxectos son sencillos, pero son moi demandados dende fan moito tempo pola ciudadanía, os necesita e os precisa e se poden executar incluso con recursos propios. Vostede é coñecedor de algúns, porque os ten prometido
sentido, como a Ponte de San Lázaro. A Ponte de San Lázaro é unha estrutura fundamental que une dúas áreas comerciais e administrativas das máis importantes de Noia. É unha demanda non só dos ciudadanos de San Lázaro, sino dos ciudadanos en xeral, que se desplazan todos os días nos mercados dos xoves e os domingos, que van ao médico, que van ao ISM. Sabe todo o mundo que cruza esa ponte o que supón eso en San Lázaro. É unha ponte que se pode executar, é unha ponte que ademais se lle pode dar un aspecto visual máis integrado co casco histórico, a senda peonil do Baixo Obre, que levamos demandando todos os cidadáns de Noia toda a vida, que pecharía o círculo da Bahía. Imos a dar se parece tamén a Manolo Seijas para seguir escoitando a todas as propostas. Eu creo que hai que ser riguroso no que se di e no que se promete. É dicir, nos últimos días vimos tamén como se prometía unha depuradora de 21 millóns de euros para a vila de Noia. A cuestión é que a vostede xa non hai que non crea en Noia. Promete sobre o cumprido, e aí están pois obras como o depósito da auga prometido para o ano 2016, aínda seguimos esperando por eles. Aí está o porto navegable, non sei se vai facer vostede o porto navegable por decreto da alcaldía, pero o certo é que a situación é que non se avanzou nestes últimos 8 anos en absolutamente nada para o porto navegable. Bueno, teño que decir que esa obra tan demandada por parte da ciudadanía, que foi a que executou Portos de Galicia no Malecón, foi unha obra moi fructífera. Foron 300.000 euros moi ben invertidos, e que todo o mundo de Noia lle recoñece a vostede esa capacidade de xestión. 300.000 euros de dragaxe pois que serviron para unha transformación integral da vila de Noia. O certo é que ainda non sei como non hai responsabilidades políticas en todo o canto se fai, e nos cartos que se tiran ao mar sin ningún criterio só para manter promesas electorais. Se vostede está tan concienciado co saneamento, teráme que decir porque en 2 anos non foi capaz de conectar a depuradora de Ponte na Fonso. É unha das cuestións importantes. Vostede está xa 2 anos e medio despois. Porque hubo que xestionar as autorizacións con costas, con estradas, con patrimonio. 2 anos e medio despois, alguén que ten un compromiso serio co saneamento pode estar 2 anos e medio despois da construción. Agora está instalada. Pero durante anos vostede realmente pode defenderos aquí que en 2 anos e medio non é capaz de conectar a depuradora á corrente eléctrica. É unha cuestión que depende. É dicir, calquera na súa casa sabe o que é facer unha cometida de corrente eléctrica. Vostede foi incapaz porque non ten un compromiso de saneamento. O que terá que explicar é a moi rigurosa autorización de aguas de Galicia para a mina de San Fins. Cando queira. Iso terá que explicar. Cando queira, imos con Noia. Moitas gracias. Bueno, os que nos coñecen saben que somos un partido de facer propostas, é o que vimos aquí, non a perdernos en debates de a ver quen é el peor. Todo o mundo sabe que nos centramos nas propostas que fixemos de forma interna no goberno, en sitios que no século XXI ainda están sin agua e saneamento, como pode ser Figueira, como pode ser Beiro, como pode ser a Barquiña, como pode ser Becollo, como pode ser levarlle a auga a traída municipal no século XXI a sitios como Albariza ou Sueiro, non? Pero hai algo que a nos dá auténtica pena e vergoña propia, non? Como pode ser que nos servicios básicos, polo que se lle cobra un imposto determinado a un veciño, se lle cobra por algo que se dá mal servicio, como pode ser o servicio de recollida da basura, e non por os traballadores, senón por haber tido a desgracia de ter unha empresa como FCC que non faga ben o seu traballo, e creo que por culpa dos que están dirixindo esa mancomunidade se lle vai a renovar e vamos a estar nunhas peores condicións e vamos ter un problema medioambiental grave. Pero tamén hai outro problema que eu sí considero que se mellorou e moito, como foi o servicio de traída municipal. Ben é certo que non vamos a negar nós que de vez en cando a auga se corta e sale turbia, non se pode negar a realidade, somos veciños de Noia, ainda que seamos políticos, pero sí que de pasar, de cortarse a auga 3, 4, 5 veces á semana, agora mesmo faino con menos veces, non? E así vai haber ese compromiso onde hai ese convenio firmado con Aguas de Galicia para ese 1,5 millón de euros que eu creo que o que vamos a facer é que os veciños, polo menos, paguen por un servicio que reciben de forma adecuada. Escoitamos agora ao candidato do Bloque. Que significa desenvolver unha Noia para as persoas? Temos un bo exemplo no século XIX, cando a veciñanza de Noia decidiu dar prioridade á construción da Alameda sobre as ganancias de potenciais edificacións. E o BNG quere continuar ese legado. Queremos conectar de novo a Alameda e o campo da Feira, dando prioridade ás persoas sobre os vehículos na estrada que as separa, e de paso, mellorando un servizo como o da parada de taxis. O maior problema da sociedade noiesa é a perda de xente nas rúas, e iso tan só se arranxa ofrecendo un espazo urbano de calidade.
Neste sentido, queremos desenvolver unha reforma integral do paseo marítimo dotando de vegetación, sombra e equipamentos para o lecer social. Un gran parque onde se concentre a vida. E a medio prazo, conectar o paseo coa Alameda. Facer chegar a Alameda ao mar. Ademais, a prioridade para o peón tamén chegará ao paseo Antón Avilés de Tramancos, en Labarta. Por outra parte, eliminaremos o tránsito rodado na primeira parte da corredoira, a que transcorre por diante da Casa da Cultura do noso gran poeta. Desenvolveremos tamén o chamado urbanismo táctico, intervencións sinxelas e concretas para probar novos aproveitamentos funcionais das rúas. Por exemplo, unha rúa como o Ferrador xa se libera de vehículos na feira medieval. Por que non probar a facelo en determinadas fins de semana na temporada estival e estudar o resultado de forma participativa coa veciñanza? Bueno, pois estamos a escoitar moitas propostas, moitas ideas en distintos ámbitos, en distintas cuestións. Eu tamén aproveito para comentar que poden falar se queren tamén do mantemento das instalacións públicas e tamén da atención aos distintos núcleos rurais e ás diferentes parroquias, a ver por onde vai o candidato do Partido Popular. Evidente que ao longo destes últimos anos levanos a cabo moitas actuacións de mellora nos accesos a eses núcleos rurais e poderíamos nomear actuacións nas distintas parroquias, en Argalo, no Obre, en Boa, en Santa Cristina, na propia Santa María de Ró, no lugar de Pastoriza Ponte, onde prácticamente nun tempo récord hubo que repoñer unha ponte que foi arrastrada como consecuencia da riada, un núcleo de poboación que tiña un único acceso á aldea que era a través desa ponte, restableceuse en tempo récord e ao mesmo tempo habilitouse un segundo vial de tal xeito que hoxe en día eses veciños poden entrar por unha banda a través desa ponte á aldea e sair por outro acceso e viceversa, cando anteriormente pois non había esa posibilidade e tiñan un único punto de acceso. Pero isto súmase a unha serie de actuacións de saneamento que se desenvolveron en lugares como a parroquia de Argalo, onde prácticamente se levou a cabo un investimento ao longo de toda a travesía que discurre dende o cruce de Argalo ata as aldeas de Beiro, Becollo, Vilaboa e demais. Leváronse a cabo actuacións de saneamento na parroquia de Boa, leváronse a cabo actuacións de saneamento en distintos puntos de Ousoño, do Couto, tamén na zona de Barro, na zona de Santa Cristina, na zona de Carracido, e esas actuacións dan resposta a algo que algúns pretenden decir que son compromisos, pero que non son realidade, pero os veciños saben como mudou a situación como consecuencia desas obras. Partido Socialista. Nós temos unha aposta firme e clara porque as cousas que se executen con orden e con planificación. E se se fai saneamento, se se fai un camiño, se se fai saneamento, se se fai camiños en calquer parroquia, que se fagan adecuadamente. Temos moitos casos, por exemplo, de saneamentos en Boa e unha fonte contaminada porque o saneamento que se puxo non estaban pegados os tubos. Ahora se asfaltou por encima, porque asfaltar por encima é moi bonito electoralmente, pero a fonte está contaminada. Habría que volver a levantar, como no caso das beiras rúas e demais. Que na executou, porque a mellor levas a sorpresa de que foi alguén do Partido Socialista. Hai saneamentos que se están executando ahora, é certo, porque son eleccións, como saneamento da Barquiña, que leva o proxecto feito desde o 2016. Do 2016 ao 2023 que estamos, está mal informado, 7 anos. Señor Pérez. Bueno, eu creo que non. Bueno. Así que enseño si queres enseño o proxecto do bombeo que se está executando agora mesmo requería da autorización de Costas e de Portos de Galicia. Xa sei que hai autorizacións, permisos sectoriais e convenios e demais. Seguimos falando de que tal, claro que hai un problema de abastecemento de agua, a xente debe saber que calquer problema que surxa agora na captación de agua dispón Noia de 2 horas de aprovisionamento de agua e temos un novo convenio firmado desde o 2016, no 17, no 18, no 19, no 20, pero o depósito ainda non temos. Experimentou un incremento do investimento, adquisición de parcelas pero non temos depósito. Deronse unha serie de pasos. Levamos 8 anos con 2 horas de dependencia de depósito. Exactamente. Evidentemente. Nós tamén somos partidarios da humanización, da recuperación de la Barta, temos un plan diseñado para la Barta cun novo convenio con Portos que humanice esa zona, que é simplemente unha esplanada, unha zona deportiva de ocio, con vegetación plantada, tamén temos eso, tamén temos o demandado
centro multiusos que nos vai a permitir ser unha referencia non só para actividades deportivas, sino actividades culturais, congresos e demais, e que sirva un punto de referencia e cambie a estrutura e a integración da estrutura urbana de Noia. Volvemos coa Marea Cidade de Noia. Eu creo que se erra moito no diagnóstico que necesita a vila de Noia. Noia é unha vila sin servizos, e iso creo que compartimos absolutamente as cinco persoas que estamos hoxe aquí. É dicir, en Noia non hai centro de día, en Noia non hai escola infantil, en Noia necesitas espazos deportivos adecuados para a práctica do deporte. No Partido Popular se fixeron moitísimas propostas en este sentido, pero o executable neste momento executouse un pabellón novo, executouse un pabellón novo que ben podía ser unha piscina municipal, señor Santiago, tamén se mellorou a piscina municipal ampliamente en accesibilidade, en aseos adaptados, a piscina pasou a dar pérdida, en instalación de paneis solares, señor Santiago Freire, como está mellor Noia, mellor agora ou fai 5 anos. Vámonos, por exemplo, o Servicio de Urbanismo. A vostede o Servicio de Urbanismo que lle parece que funcionaba mellor fai 4 anos ou funciona mellor agora? Xubiláronse 2 técnicos e xa está. Nos concellos que se xubila a xente non se repón. Si, se repuxeron, fixos un proceso selectivo cerramos o servicio, total, con 6 persoas que aprobaron ese proceso selectivo e síguense atendendo e respostando ás licencias. Síguense atendendo, xa se ve que se está dando unha resposta moi solvente á situación da xestión do urbanismo. O servicio de limpeza viaria, a vostede parece que funciona mellor agora ou fai 4 anos? Agora un servicio privatizado. Que lle parece mellor? O Punto Limpo está privatizado ou non está privatizado? Non está tampouco privatizado. Presta un servicio unha empresa. E a Brigada de Obras, que lle parece que funciona mellor agora ou fai 4 anos? Con operarios do Concello na fin de semana, fai 8 anos, con unha empresa externa, que é da localidade, por certo. 8 operarios. Sabes canto ten agora con vostede? 4. O Acción Manda Política Municipal? 4, a Brigada de Obras. Vostede sabe contar? Sabe contar ou ven aquí a contar mentiras? Neste momento están traballando 4 operarios. Pero que está mentindo. Está mentindo sistemáticamente. Están traballando 4 operarios a través do PEL. Que lle parece que tócalle os independentes? Que as obras que fai estes días deberían de facer falta 8, non 4. Moitas gracias polo paso. Bueno, como dicía antes, este partido que ten 2 concelleiros e aspira a gobernar este concello con Marisol Villar a cabeza, o noso talante é propositivo. Nós temos unha proposta clara e firme polo rural, creemos que hai que aprobar o PEXón de forma urxente, hai un retraso de forma clara por parte de Aguas de Galicia que xa reclamamos e apoyamos. Vostede votou en contra. Continúa Noia. Ese asentamento poblacional co PEXón aprobado creo que é fundamental dotar de servicios os que as parroquias, as aldeas que non o teñan, pero queremos facer un compromiso claro, porque a veces dice que se van facer moitas cousas pero non se di onde se van sacar os cartos, porque é moi fácil escribir e no papel cabe todo. Nós temos unha asignación anual da Deputación da Coruña que nos corresponde por parte do POS e nos queremos adicar 300.000 euros de esa asignación cada ano ao rural, que por 4 anos sería unha inversión de 1.200.000 euros. Tamén sabemos perfectamente que o deporte, que a cantidad de deportistas, clubes deportivos que temos, necesita unha ampliación, necesita un polideportivo novo. Pero tamén temos claro que temos que coidar o que temos. Non podemos ter o campo de fútbol municipal nas condicións que o temos, onde se enrolan a súa actividade, tanto o Club de Fútbol Noia como o atletismo. Temos que ser un pouquiño, poñernos máis na pel do directivo ou na pel do veciño. Depois tamén me gustaría unha proposta que é unha deuda histórica xa, que me dá hasta reparo decilo, que é o Museo de Audas Gremiais, que acabamos de levar un pago absoluto cos fondos Next Generation por parte do Goberno do Estado, do señor Pedro Sánchez, onde había pasado o filtro da Xunta de Galicia e nos acaban de denegar eso. E ademais tamén me gustaría decir que os xóvenes, que estamos no século XXI, hai outras formas de vivir, xa non teñen onde quedar, onde socializar, necesitan un centro xuvenil das condicións adaptadas como merecen os xóvenes de Noia. Remata esta rolda o candidato do Bloque. Unha Noia para as persoas non se pode circunscribir únicamente ao ámbito urbano. O BNG ten como prioridade conectar as parroquias e os lugares coa vila, para que as persoas poidan, cumprindo os criterios de accesibilidade universal e de seguridade viaria, desplazarse a pé ou en bicicleta ao centro do municipio. Queremos conectar, por exemplo, Ponte de San Francisco e Sobreviñas co Campo das Rodas, Boa e Taramancos co Obre, San Paio e Albariza con Ousoño e San Bernardo, Arrasa coa Barquiña pasando por Santa Cristina, ou Pontenafonso con Orro.
Todos eses lugares e todos os do municipio merecen a nosa atención. E ter a posibilidade tamén de chegar ao noso paseo marítimo, que hai que rematar cunha boa conexión con Testal a través de Barro, da Barquiña e do Obre. Tampouco as zonas verdes e de lecer poden ser cousa única da vila. E o BNG quere desenvolver, entre outros espazos para as persoas, os parques periurbanos de Testal, de Paralada, da Xunqueira de San Lázaro e do San Lois, así como darlle unha verdadeira funcionalidade ao Parque do Monte do Bolo. Non obstante, non só hai que conectar os lugares coa vila, senón que hai que romper coa división dos propios núcleos a causa das estradas. Lugares como Sobreviñas, Boa, Taramancos ou Orro atópanse fracturados polo tránsito dos vehículos, sexa a través de pasos de peóns ou sexa a través de outras fórmulas para salvar as estradas. O BNG non deixará de loitar polo dereito das persoas a transitar con liberdade nos lugares nos que viven. Moi ben, pois así chegamos ao primeiro alto no camiño desta noite. De contado, estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas co Contrastes Noia. Seguimos neste Contrastes Noia aquí en Canal Rías Baixas. Agora falamos de economía e o primeiro, pois, toca facer balance da xestión económica do actual goberno municipal. Imos comezar co candidato do Partido Socialista. Bueno, para nós o sector económico é unha das partes máis importantes do noso programa. Levamos un montón de anos perdendo oportunidades, en Noia non se crean empresas fortes, consolidadas, non se xenera empleo, e se non se xenera empleo e non se crean empresas, non hai futuro. Esa é a realidade e a entende calquera. E ademais non se xenera economía e non se permite crear recursos para atender outros servicios que os cidadáns precisan. Dentro deso, a estrutura económica de Noia hoxe en día básase principalmente no sector marisqueo e no comercio, pero necesitamos algo máis. Comercio, servizos, hostelería, me refiro. O primeiro que temos que facer é xerar chan industrial. Levamos 20 anos sin xerar un solo metro de chan industrial. 20 anos. Nestes 20 anos, todos os concellos limítrofes, a min o que me importa é o futuro de Noia, o pasado non me importa. É certo que son 20 anos, levamos 20 anos sin xerar un solo metro. Nestes últimos 8 anos, hubo concellos que xeraron chan industrial e que está ocupado, concellos limítrofes. As nosas empresas vanse, porque non se teñen onde instalar. Sabedes exemplos claros, por se os coñecedes e se comentaron moitísimas veces. Perdemos oportunidades de empresas que se queren instalar, que non son nosas. Empresas de Portosín que tiveron que ir ao polígono de Rianxo, por exemplo, e non se poden instalar. Non podemos medrar se non temos chan industrial. Temos que ter chan industrial, económico, factible, para que as empresas medren e para que as empresas teñan oportunidades de instalarse. Imos coa Marea Cidadá. Ben, nos compartimos plenamente que o chan industrial é unha necesidade imperiosa. Non se pode decir que se leva 7 anos no goberno e prácticamente non dar ningún paso nesta dirección. Tenos que caer a cara de vergonza ver empresas como Pavimentos Noia que ten que facer a nave en Lousame porque non hai chan industrial en Noia, ou outro tipo de empresas que se tuveron que ir a Rianxo, por non falar das que están invertindo en Outes por este mismo motivo, non? Eu creo que eso nos ten que caer a cara de vergonza, pero eu creo que hoxe o que podemos salir de aquí é que a oposición somos quen ten que facer autocrítica neste sentido. Por outra banda, temos unha subvención perdida importantísima para o albergue de Chaínza, entendemos que De eso nada, non se perdeu a subvención, verdad, señor Frei? Por suposto. Pero vostede non está en licitación. Vostede non está aquí no relato no concurso de relatos de aventuras do Antón Avilés de Taramancos para ter que andar contando tonterías. É evidente que tuvo que reintegrar o diñeiro da subvención de Deloa. Non se trasladou ninguna anualidade, hai unha nova baremada para e xa está en fase de licitación. Vostede como ten esa cara dura para mentir sistemáticamente sin poñerse colorado? Terá oportunidade de comprobar. Non, a oportunidade xa teño porque esa ya quitei no pleno a resolución na que ten que reintegrar o diñeiro. Esa é unha realidade. Que un traslado de anualidade e se presentou novamente está baremado o proxecto e aceptado. Mire, terá que explicar tamén por que se perderon autónomos dende que vostede goberna. 100 autónomos menos dende que vostede goberna no réxime xeral. 100 autónomos menos. Supoño que terá que pedirlle contas a quen ten responsabilidade. Menos a vostede. Mira, tamén lle podo pedir contas a vostede porque o 80% do gasto en contratos menores son a empresas de fora de Noia. A iso a quen yo pido? Pido yo ao señor Pérez a responsabilidade. Cando colleu vostede, sabes canto se gastaban en empresas de Noia?
quere que yo diga o 70. Pódolle dar Sabes os onde datos vai tamén, vostede agora? Vai a Vimianzo, vai a Camariñas, vai onde lle gusta. Máis de 40 procesos de licitación aberta onde lle gusta a vostede. Terá que explicar a rentabilidade que lle dá a vostede ter que chamar a esas empresas. Perfectamente. Ese é o que terá que explicar. Moitas gracias polo terceiro paso que me dá. E, bueno, todos sabemos cales son as patas económicas dunha vila como Noia. É unha fundamental, que queremos fundamental, lóxicamente, no sector productivo é o marisqueo, non? Temos que coidar a nosa ría. A nosa ría xa non nos podemos permitir que haxa máis contaminación, non? Temos que estar ao lado deles en todo, en este problema que temos agora mesmo con Sanfins, que é un problema importante. Pero, ollo, non debemos de ser demagóxicos moitos, que quero me incluir, ademais, cando vamos ao malecón, ou vamos á zona de barro, ou vamos á zona do campo, acercámonos ali e cheira, ou vemos como sale a merda, falando literalmente e perdonando a palabra. Creemos que temos que ser suficientemente responsables para rematar ese saneamento, porque a nosa ría será máis productiva se a coidamos. Se non a coidamos, como facemos agora, aínda así, co maltrato que lle facemos, pois o productiva que é, non? Pero eu quero pararme aquí para decirlle sobre todo a responsabilidade que ten a Xunta de Galicia, en aquel momento o señor Feijóo, o señor Rueda, e a responsabilidade que ten Pedro Sánchez, e o que lle queren a un pueblo como Noia, se o coñecen, non? Poden ver que na ría de Pontevedra hai 29 millóns de euros financiados polo Estado para a ría. Na ría do Burgo hai 48 millóns financiados por Estado para a ría do Estado. Depuradoras financiadas pola Xunta de Galicia en Viveiro, 59 millóns de euros. Ou a da Arousa, que é para o saneamento para os verquidos, con 35 millóns de euros. Alguén me pode dicir se nós non merecemos o mesmo que eses, que a nosa ría é máis productiva ainda que esas? Venga. Como ben din, as empresas van a Rianxo, que desenvolve o chan industrial, e os cartos para saneamento, 16 millóns de euros, tamén foron para Rianxo. Pero, bueno, o Foro Económico de Galicia determina que a transformación de alimentos é unha das grandes xanelas de oportunidade para o desenvolvemento da economía galega. Esta oportunidade é especialmente relevante no caso de Noia, con dous produtos estrela como o berberecho e a ameixa, que non se transforman aquí. É importante desenvolver chan industrial para conseguir que esta realidade cambie. Pero non só, pois tamén hai que fomentar a xeración de actividade. O BNG quere pôr en marcha un centro de transformación de alimentos, como xa funciona con éxito en lugares como San Sadurniño ou Brión, especializado no campo do berberecho e da ameixa, para que sexa un lugar no que as persoas completen o ciclo productivo con conservas artesanais de alto valor engadido, como punto de partida para a creación da súa propia empresa nun campo de inmensas posibilidades. Paralelamente, traballaremos cos centros de formación profesional da nosa vila para a creación de ciclos formativos no campo da transformación de alimentos. Desta maneira, dotaremos a Noia dunha especialización progresiva que conseguirá que o noso concello mellore a súa economía e aumente o emprego. Ademais, o noso concello debe fomentar a investigación, pois temos na ría o noso mellor laboratorio científico. Temos a capacidade de innovar das mans das universidades e da confraría, en campos como o da bioloxía mariña, para xerar emprego, mellorar os nosos recursos productivos e enfrontar os problemas ambientais e climáticos. Pois imos, se lle parece, co Partido Popular, cando queira. Ben, hai unha cuestión que é incontestable, que son as actuacións desenvoltas no chan industrial do polígono da Auga Levada e na zona da Torriña, que tamén ten un certo carácter industrial de ámbito digamos, máis de sector servicios ou comercial. Evidente que se executou, e está aí para que calquera poda vela, o vial de conexión dende a Fialla hacia a zona de Porto Bravo ou hacia a Toxeira, que mellora a conexión desas instalacións industriais ou empresariais de cara a mellorar a conexión hacia Santiago e outros puntos da xeografía galega. Tratase de crear máis. Ben, pero esa é unha realidade, non existía ese enlace. Bueno, sí, pero dentro do propio... Estamos falando
falando de crear suelo. Dentro do propio polígono industrial, non sei se vostede é consciente, señor Pérez, as naves industriais non dispoñían de fibra óptica, dotáronse de fibra óptica, foi este goberno quen executou ese investimento, hoxe teñen acceso a internet de un xeito moito máis rápido, pavimentaronse os viais interiores que tiñan un deterioro importante e xestionáronse. Aí é onde está a riqueza, no pavimento. Pero evidentemente, si as estradas están nun estado de deterioro como estaban naquel momento e non se pavimentan, evidentemente, bueno, eu entendo que a vostedes lle molesten eses investimentos, pero pregúntenlle aos empresarios se consideraban necesarios, porque nas reunións mantidas con eles pedían que se pavimentasen os viais. Hai conqueridos tamén a implantación de sistema de videovigilancia, sistema de mellora do sistema de iluminación dentro do polígono, e actualmente hai xestionadas xa e conqueridas investimentos para ampliación do punto limpo dentro do propio chan industrial e novos viais para mellorar o servicio e ampliación do mesmo. Evidentemente todavía hai parcelas disponibles e nos estamos facendo a xestión para ampliar a superficie do chan industrial. Xa completamos todos a rolda, xa está enriba da mesa, eu introducía antes ata aquí. Señor Pérez, estou falando eu, cando falo eu teñen que calar, teñen que respetar ao moderador. Dicía eu que xa introducían os candidatos cuestións relacionadas cos diferentes sectores productivos, aínda que eu introducía a anterior rolda pedindo un balance da xestión económica interna do Concello, non? Falábamos pois da situación de débeda, de presupostos, de impostos. Non sei se agora queren valorar sobre esas cuestións, senón pois se o consideran oportuno, pois podemos seguir falando de sectores productivos. De novo, o Partido Socialista. Bueno, para nós outra proposta e outro aspecto fundamental na economía é convertir o Concello nun axente dinamizador. O Concello ten que ser un axente que asesore, acompañe, axude a calquer tipo de empresa de emprendemento. Neste momento, por desgracia, o Concello de Noia non o é. De feito, desapareceron as figuras da ELD, que están funcionando noutros concellos dunha forma formidable, como no Concello de Outes mismamente. Nós para iso vamos a crear unha oficina de ventanilla única, Noia Dinamiza, que se vai encargar de dar asesoramento e protección xurídica, axudas, trámites e calquer solicitud sectorial que se precise para calquer empresa que quere vir a Noia e que quera emprender. É algo fundamental. No Concello de Noia neste momento non existe esa posibilidade, incluso a veces entra en inseguridade xurídica. De feito, hai veces que se dan licencias e que despois se entran en conflitos xurídicos e demais porque se denegan ou se cambian ou non sei, pero eso crea no marco xurídico unha inseguridade que evidentemente o que provoca é que a xente non quere invertir aquí. E en segundo lugar, terceiro lugar, para nós é importante o turismo. É importantísimo porque é o sector que nos pode permitir un crecemento económico o máis importante e máis inmediato posible, e que ademais temos as potenciales e as características para poderlo levar a cabo. Oportunidades como a Oficina Comarcal de Turismo, que non está usándose debidamente, a cercanía a Santiago. Estamos ao lado da capital de Galicia, eu digo sempre, ao lado dunha estación de un AVE, dun aeroporto internacional. Eu fun outro día a Santiago e en 5 minutos me deron 15 folletos de 1000 sitios, de Noia ningún. Bueno, pois fala xa o candidato do Partido Socialista de cuestións relacionadas co turismo. Podémoslo deixar, se les parece, para a seguinte rolda, porque ainda temos tempo para seguir afondando nos diferentes sectores productivos, no sector tamén do mar, a cuestión tamén de empresas e apoio a empresas e iniciativas emprendedoras que se poidan desenvolver no Concello de Noia. Imos coa Marea. Ben, no que é na xestión económica do Concello, vimos no último informe da intervención que o Concello cae por primeira vez en inestabilidade económica, cunha deuda de máis de 1.600.000 euros de cuestións. O bo destas cousas e do que se di aquí é que se pode aportar documentación debida porque estou vendo o candidato do Partido Popular dicindo que non é certo, vaise aportar a documentación debida para que a xente vexa quen minte e quen non minte nesta cuestión. Eu digo,
a principal cuestión para a posta en funcionamento do tecido empresarial é poñer a maquinaria administrativa do Concello a funcionar. 8 meses para sacar unha saída de fumes, pois para dar unha licencia de saída de fumes xera unha inestabilidade xurídica, como comenta o candidato do Partido Socialista, de xente que non quere emprender en Noia. Temos aí o dato de 100 persoas autónomas no réxime xeral, menos dende que goberna o Partido Popular. En canto ao turismo, temos todo por diante, todo por facer. Temos unha das vilas máis fermosas que conta cun patrimonio histórico e natural sen precedentes. Temos a necesidade de dinamizar a través desa oficina de desenvolvemento local que non funciona, aínda que se anuncie na web municipal, non funciona nin se dá asesoramento a ningunha, nin acompañamento a ningunha das empresas. O turismo hai que desestacionalizalo, non se pode vivir do turismo só dous meses, e temos que facer plans de profesionalizar a hostelería. É importantísimo que haxa unha hostelería líder para que sexa un elemento tractor nas políticas de desenvolvemento económico. Bueno, insisto que de turismo poderemos falar na seguinte rolda, agora podemos... Dámoslle contado, porque está co documento. Pero, insisto, non me interrumpan cando falo eu, porque estaba presentando e estaba comentando aos espectadores que nos están a ver. De acordo, pero insisto que cando fala o moderador deben manter uns mínimos e guardar silencio. Agora lle entrego, se quere, o documento, se quere xa lle entrego, pero primeiro, estaba dicindo eu que de turismo podemos falar na seguinte rolda. Introducía agora o candidato da Marea a cuestión de apoio, por exemplo, á hostelería, apoio tamén aos diferentes comercios e iniciativas empresariais do municipio. Agora é a quenda do Noia, así que imos con vostedes, pois se queres xa facemos a entrega dese documento. Pepe Pérez. Despois de falar na defensa a ultranza que facemos sempre do sector productivo do mar e dos nosos mariscadores, desas máis de 1.500 familias, outro sector importante dentro desas patas económicas, lóxicamente, a parte empresarial e comercial. Eses cerca de 1.000 autónomos que hai en Noia, moitos establecidos ao redor ou dentro do casco histórico. Para nós unha proposta clara é que en ese casco histórico declarado conxunto histórico-artístico no 1985, creemos que hai que poñerse a facer unha partida anual de coidado dese patrimonio, telo limpio e decente. Unha das propostas interesantes é soterrar todos os cables que hai. Creo que con fondos europeos podemos conseguir soterrar os cables, continuar con esa primeira proposta que fixemos de iluminación artística dos nosos museos. O que vai facer é moito máis atractivo o noso casco histórico para que se establezcan empresas e facer, como decían antes, un casco para pasear. Pero unha proposta inmediata que faremos nos seguintes orzamentos será instalar un bono comercio. 100.000 euros nunha partida orzamentaria para facer bonos que os fixo casi todos os concellos, excepto Noia, e hai que facer autocrítica e copiar e mellorar, non pasa nada con pedir disculpas e facelo. Creo que con 100.000 euros de partida económico, máis o que lle corresponde ao empresario co desconto, máis o que gasta o usuario por comprar, podemos mobilizar en torno a 500.000 euros ao ano en esta campaña. Creo que pode ser un bo empuxo económico. Imos co BNG, despois co Partido Popular. As persoas merecen o apoio do Concello para emprender a súa forma de gañarse a vida. En ese sentido, o BNG propuxo a creación dun centro de traballo colaborativo, ou coworking, que tamén servise como viveiro de empresas e centro de asesoramento e formación. O goberno municipal nada fixo nese sentido. É necesario que aquelas persoas que queiran desenvolver unha actividade e non teñan a capacidade para alugar unha oficina, teñan onde facelo. Deben explicar o seu desleixo coa promoción empresarial. Tamén... Só sabemos, pero non quixeron nin pedilo. Tamén foi iniciativa do BNG a apertura da plataforma de comercialización de Noia Histórica a todo o comercio, pero vostedes esquecéronse de desenvolver este acordo e convertelo no éxito que supón noutras localidades. Vostedes esquecéronse do pequeno comercio da hostelería, piares fundamentais da nosa economía. É necesario axudar a dinamizar o espléndido centro comercial aberto que supón o noso casco vello, empezando por telo limpo. O BNG desenvolverá unha plataforma de comercialización para todos os sectores económicos que incluirá a aplicación de Noia Histórica e tamén un espazo concreto para a Praza de Abastos. Tamén facilitaremos a entrega de produtos de proximidade
E falando da Praza de Abastos, mentre seguen cos problemas na obra da súa reforma, lembrámoslle tamén que hai que ter un modelo de dinamización da mesma, cousa da que carecen. Pola contra, nós, entre outras iniciativas, instalaremos un local con cociña no interior da Praza de Abastos para que se poida preparar ali mesmo os produtos comercializados, o que servirá para a dinamización do comercio de proximidade e da actividade de todo o casco vello. Bueno, pois agora seguimos co candidato do Partido Popular a ver se hai entrega ou non dese documento, cando queira. Ben, hai dúas cuestións que son perfectamente... Cando remate a lectura, lle entrego o documento. Hai dúas cuestións que son perfectamente valorables e o que é obxectivo non é opinable. O período medio de pago a provedores do Concello de Noia, cando accedemos ao goberno 2016, rondaba os 140 días. Neste momento, o último trimestre, marzo do 2023, son 24 días, de 140 a 24. A débeda a provedores era unha débeda en torno a 2,5 millóns de euros. O 2,5 millóns de euros que non teñen nada que ver ca situación actual. Este é o informe e a resolución logo da proposta. Podo ler e dígolle. Remanente de tesorería total do Concello de Noia no ano 2022, 2.971.023. Remanente de tesorería para gastos xerais, 1.149.540. Neste momento están suspendidas as regras fiscais. O Concello de Noia non ten débeda financiera. Non ten débeda financiera con entidades bancarias. O decreto ou informe podellelo pasar para que a vexa os telespectadores. De todos xeitos, señor Pérez, mire, orzamentos aprobados durante o goberno do Partido Popular, 4 en 7 anos. Revise cantos se aprobaron nos 9 anos anteriores do Partido Socialista. Vostede, evidente que non lle gusta escoitar a verdade, e interrumpir. Obradoiros de emprego que teñen incidencia tamén na creación de emprego, inda que sea con carácter temporal, xestionados nos últimos 7 anos, 5, xestionados nos 9 anos anteriores, 0. O relativo a plans de emprego, estou dando datos concretos para que non lle pase nada, digo, este tranquilo, Bueno, pois, chegado este punto, eu sigo introducindo máis cuestións, facemos se quere a entrega dese documento, aí está por fin a entrega do documento, e eu sigo introducindo máis cuestións, sigo introducindo agora o asunto do turismo, que xa comentou algún candidato dos aquí presentes, así que seguimos falando de turismo, movemos as ordes de intervencións, agora é a quenda da Marea Cidadá. É evidente, por facer unha cuestión, aquí está a débeda 1.600.000 do Concello de Noia e se me pode dar o informe, que isto é unha resolución, non é o informe. Devolvamos o documento. Devolvo o documento, porque vostede fala de barcos cando se lle pregunta das cousas, o que ten aí non é absolutamente, só ten a débeda de 1.600.000 euros. Mire, o tema do turismo é unha cuestión importante, non? Eu creo que é unha cuestión que temos que atallar con calado. Nos últimos tempos vimos fortes reseñas contra o noso Concello de xente que chegaba a ver o Museo do Mar e o atopaba pechado. O Museo do Mar é unha obra de 700.000 euros que estuvo pechada ao público, está pechada ao público por unha falta de plan de usos. Iso é o que non se pode permitir Noia neste momento, é dicir, crear servizos, señor Freire, este un pouco tranquilo, xa sabemos que vai perder o goberno, pero este tranquilo, non pasa absolutamente nada. Non pasa absolutamente nada. Deixe falar, porque estou dudando un pouquiño da súa educación con respecto ás interrupcións que está facendo. Estaba falando do Museo do Mar, é unha realidade que o Museo do Mar está pechado ao público. Ou abriu vostede? Porque o que temos son reseñas negativas en moitos das webs turísticas que di que o Museo do Mar estaba pechado ao público. Ora, vostede di que estaba aberto? Porque parece que estaba aberto, ou todos estamos aquí de acordo en que o Museo do Mar estaba pechado ao público. Estamos todos de acordo, non? En que estaba pechado ao público, que a xente chegou ali... Determinados días a semana. Non se abre determinados días a semana, é unha mentira. Pero vostede está construído, equipado e listo para xestionado. Está construído, equipado e pechado. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Esa é a realidade do seu turismo. Vaise a feiras como Fritur,
sin saber moi ben a que se vai. Síguese dentro do seu destino, pero temos que facer políticas proactivas no eido do turismo, e o único que se está facendo, se está conseguindo nominalmente, é a apertura un pouco máis da oficina de turismo, pero que non se levou nada máis a cabo. Pepe Pérez. Bueno, pois moitas gracias. A verdade é que, bueno, eu tuve a oportunidade, é unha honra para calquer membro do Noia poder ser concelleiro dun concello como Noia. Eu dirixín un pouco a política de turismo nos últimos tempos e teño que recoñecer que hai moito por facer. É unha das causas principais, eu creo que é non poder ter dotada a oficina de turismo co personal cualificado é suficiente para que fagan as propostas axeitadas, para ter unha mira un poquinho máis de futuro e non a veces tan de día a día, non? Hai que recoñecelo, hai que poñerse a traballar en eso e de aí, pois, calquer idea que salga da oposición ou do Partido Popular ou de que quera sea recollida con un bo guante e sumada ás nosas propostas. Ben, é certo que dicía antes que un dos motores importantes do turismo que hai hoxe é que supemos convertir toda a acción cultural que temos, todos os festivais internacionais, que Noia, co polo que ten, conta con festivais internacionais de arpa, de jazz, con Festival Internacional de Curtas, fomos capaces de que eso fora un motivo de visita ao noso concello. É dicir que, bueno, pois estos anos batíronse os récords de visitas á oficina de turismo, que non todo o mundo pasa pola oficina, e preguntándolle unha de cada dúas personas enterouse ou coñeceu Noia pola campaña de marketing digital que facemos tanto en turismo como en cultura. Iso é unha boa nova, independentemente de que sabemos que hai que mellorar. Como dixen antes, a decepción absoluta do Museo de Laudas Gremiais, algo que eu xa desde que era máis rapaz levo escoitando que vai facer casi todo o mundo e nunca nadie fai. Parece que desta vez iba a ir. Eses fondos Next Generation denegados por parte do goberno de Pedro Sánchez, pois nos levou un pao absoluto, ainda que sabemos que hai unha liña nova de renovación de patrimonio que vai sacar a Xunta de Galicia, onde había que cumplir que fora Vic e que a rehabilitación fora de máis de 750.000 euros e por fin vai a ser unha realidade ese museo. Ricardo Suárez. Temos a gran sorte de ser un concello con identidade propia. Como depósito da memoria que é, temos que recuperar os elementos de cultura, do patrimonio e da arte local. Tamén o noso idioma, cumprindo a ordenanza do uso do galego que impulsou o BNG neste mandato. Iso é o que temos que explotar, o que somos, o que nos distingue, e xerar espazos urbanos atractivos. No canto disto, o que estamos vendo é como se deturpa a configuración do noso casco histórico e se descoida a súa limpeza, como se esconden os malecóns por baixo de novas infraestruturas que pouco achegan, como se executan obras como se executaron a do Couto, como se tiran ao lixo centos de miles de euros para unha eliminación no viaducto que non se emprega, como se abandona a Cova da Moura ou como se acaba coa Ponte Nafonso, do que vostede non fala. Vostede está orgulloso da actuación e das súas implicacións, señor Freire. Señor Pérez, mentre se abandona as Laudas Gremiais e a Santa María Nova, vostede acaba de volver a vender como feito un proxecto que xa lle denegou o goberno estatal, como xa lle non lo denegou a nós en varias ocasións nos orzamentos do Estado. As persoas que nos visitan hai que darlles servizos. Que fixeron coas bicicletas que adquiriron? Onde están? Hai que casi na parte de abaixo, se usted vai por ali algo, pode veles, están ali perfectamente para o seu uso. Que promoción se lles dá? Pode ir perfectamente por ali, cando queira visitarnos, estará a porta aberta. Non veo que na Semana Santa funcionasen moi ben, creo que hai que mellorar esa promoción visitas guiadas, rutas patrimoniais, cousa que non se facía nada, pois se fan. Pero cando se fai un investimento hai que xestionalo mellor, como destas bicicletas. É unha crítica constructiva sempre, eu sempre acepto. Intentamos que ese investimento que nos parece moi ben se empregue mellor, porque non funcionou como debería de funcionar. Non se comprou, xa estaban adquiridas, o malo que estaban guardadas nunha nave. Compraron o señor Guerrero no seu momento. Bueno, pois iso é un problema. O calas arranchamos e agora xa están para usar. Pois seguimos falando de turismo e ainda temos que escoitar o PP e o PSOE. Imos primeiro con Santiago Freire. Ben, as actuacións realizadas no borde marítimo dende a Bruñeiras ao final do paseo e ata Río do Porto, ca recuperación do Talleraco, ca execución de sendas que sortean ese borde marítimo e permiten un tránsito que ata agora non era posible, son actuacións que melloran tamén o aspecto visual e paisaxístico da localidade e que supoñen un reclamo turístico. Esa recuperación do Talleraco xunto ca rehabilitación que se está facendo neste momento de outro dos exemplos da carpintería de Ribeira, como era a antiga nave de Abruñeiras, que se está transformando en instalación náutica deportiva, ou as
transformación. Ben, vostede Vaya felicitounos transformación. publicamente no pleno pola rehabilitación que se fixo do Vaya Talleraco, supoño que non é necesario que yo recorde, pero sin autorización de costes para o ben, seu uso. está autorizada, xa terá 400.000 oportunidade, euros. ao igual que outras moitas cousas. Mire, 400.000 nós sentímonos euros, que orgullosos da rehabilitación de Ponte Nafonso, da actuación que se está facendo na Ponte de Ceilán, investimentos que superan ampliamente actuacións e tamén da pasarela executada na fachada marítima relativo aos malecóns. Todos eses elementos supoñen un investimento que mellora o aspecto visual e prova delo é o tránsito, o sea, a vostede gostaballe máis os autobuses agora non poden nin pasar. A vostede gostaballe máis antes que as barandillas oxidadas e demais. Pero hai unha cuestión fundamental. A defensa, antes estábamos falando de sectores productivos, a mellor maneira de contribuir e de colaborar cos mariscadores e cas mariscadoras e mellorando as súas instalacións de traballo, as lonxas, os pantaláns, e autorizando unha vertedura de aguas tamén. E autorizando a vertedura de aguas. Dándolle un vestiario con autorización non a duchiñas fago eu, señor, sei que tamén é competencia municipal. O que sí é competencia municipal a xestión para que se levasen a cabo esos investimentos. Hoxe, os mariscadores e mariscadoras teñen unha lonxa renovada, actualizada, con unha serie de servicios que non tiñan antes, teñen uns pantaláns actualizados e renovados que tiñan un estado de deterioro importante, teñen unha zona de estacionamento da que non dispoñían, nesa zona de Testal habilitáronse tamén, pero eso non será responsabilidade do alcalde, porque tamén vai a ser o cambio climático e a salinidade das aguas tamén vai a ser responsabilidade do alcalde de Noia. Partido Socialista. Bueno, seguindo falando de turismo, eu creo que a Oficina Comarcal de Turismo é unha oportunidade perdida, porque evidentemente non está funcionando como debería. A Oficina Comarcal de Turismo funciona, e hai un edificio rehabilitado que presta ese servicio. Sí, xa sei como é a subvención, que estuve na concesión dela. Menos mal que estaba eu para defenderla, se non se aprobaba. Votaron en contra de comprar o casino, agora están a favor. Por favor, do Partido Socialista. Por favor, é o meu turno. Están a favor do casino. Vale, a Oficina Comarcal de Turismo é unha oportunidade, unha ventaxa competitiva impresionante, porque todo o turismo de entrada ao noso seu destino, a Ría da Estrela, debería ser de forma natural por Noia, ou a maioría del, e a Oficina de Turismo é unha ventaxa competitiva que Noia non está aproveitando. Ter a sorte de ter a Oficina Comarcal de Turismo é unha ventaxa competitiva que nos está facendo. Outro aspecto importante, o que hai que provocar, como decía antes, relacionado co da economía, é convertir o Concello nun axente dinamizador que provoque a inversión dun proxecto tractor. O Concello ten capacidade para eso e necesitamos unha revolución na hostelería que debe vir dada ca iniciación dun proxecto tractor e se pode conseguir. Eu estuve traballando estes meses en contactos con inversións privadas para poder leválo a cabo. Outro aspecto importantísimo de que non se está falando aquí é o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago sabedes que é un dereito histórico que temos recoñecido non oficialmente pola Xunta, pero con o que se leva traballando moitísimo tempo e era unha cousa que se tiña que ter rematada. O Camiño de Santiago, por onde pasa, é unha riqueza absoluta e dinamizadora de economía e non se está facendo dende o Concello a forza suficiente para esa reclamación que temos de dereito do recoñecemento oficial por parte da Xunta. E permítame, señor Pérez, que lle diga que vostede que leva de concelleiro de turismo 7 anos, 8 anos. Eu creo que non haxa Museo de Laudas Gremiais non pode ser só culpa de Pedro Sánchez, Un deles sí. Pero bueno, porque a financiación hai que buscar. A financiación ten que buscar. Ou a buscas na Xunta de Galicia ou a buscas para solo unha vez, financiación para é que igual, se usted ve a cantidad de veces que se presentou algún proxecto para pedilo, dos gobernos socialistas foi ningún. Eu creo que o proxecto que xa debía estar rematado vai a ter o noso apoio indiscutible, estemos nós, ou se o gobernamos nós, facelo nós, para facer o Museo de Laudas Gremiais, porque creo que é algo que xa debería estar resolto. Xo hai, hai que ampliar o Museo de Laudas Gremiais. Non creo que sea solo problema de Pedro Sánchez. Noia, se lle parece aos candidatos do Partido Socialista e o Noia, marchamos a publicidade. Continuamos neste Contrastes que dedicamos ao Concello de Noia. Agora falamos de políticas sociais e igualdade. Imos co candidato da Marea Cidadá. Bueno, dende a Marea Cidade de Noia, creo que neste bloque temos un proxecto integral do que queremos que sexa. En primeiro lugar, pasa pola municipalización do servizo do SAF. Entendemos que para mellorar as condicións de traballo das traballadoras, ese servizo ten que prestar o Concello directamente.
e despois necesitamos, como xa dixe, unha vila con servizos tan importantes como o centro de día, a escola infantil e tamén un plan de conciliación da vida laboral e familiar. En Noia é imposible conciliar, fanse certos campamentos que non teñen moito sentido en canto a súa organización e a súa estrategia e, polo tanto, necesitamos garantizar que todas as familias saiban que ese servicio vai estar en marcha. Tamén queremos que o servizo, por exemplo, de comedora e madruga se preste directamente do Concello. Non entendemos que se haxa que cargar nos ombros das AMPAs toda a xestión deses servizos que son tan necesarios para o futuro da vila. E, por último, creo que é moi importante, é un dos problemas fundamentais que ten a vila de Noia, que é o alugueiro, sobre todo o alugueiro de persoas mozas que queren emprender a súa vida en Noia. Temos un problema en canto a oferta de vivenda e creo que podemos facelo a través dun plan de rehabilitación de vivendas municipais. Hai un proxecto xa que se está levando en concellos como Betanzos, onde hai 26 vivendas deste tipo con un plan financiado pola Xunta de Galicia. Eso eu creo que é un dos obxectivos que temos que perseguir. Quenda dos independentes. Moitas gracias. Bueno, vou a utilizar un minuto do meu tempo para dicir que posiblemente sexamos daqui os únicos que fixamos os deberes e trouxemos como sería o desenrolo do plan xeral do polígono industrial de Noia con máis de 50 parcelas, 100.000 metros cuadrados. Aquí está o plan parcial xa con profesionais do noso partido para poder desenrolar a vida económica. Xa falando de temas sociais, se me permite, introduciría neste apartado, como ben decía o anterior voceiro, o un plan concilia, non? Neste século XXI, a vida laboral, o que estamos moitas veces vindo, como as parellas mal viven para chegar a fin de mes, e creo que a xente temos que axudarlle con políticas que realmente sexan directas, non? Lóxicamente, nós o que temos é que a concelleira de Servicios Sociales, Marisol Villar, por primeira vez na historia, sacou o servicio, a contratación pública, o servicio de axuda no fogar, por 1.480.000 euros. Xa foi un avance. É verdad que hai que agradecerlle tamén a toda a oposición, eu creo que todos remamos na mesma dirección en ese sentido e que todos temos como punto estratégico a municipalización dese servicio e que nós estamos de acordo en eso, ademais de mellorar a estimulación cognitiva nos fogares, o programa de envellecemento activo. Estamos falando de que manexamos máis de 130, 140 usuarios que están demandando esas propostas. Tamén diría que nestes momentos difíciles, o que as enfermedades da saúde mental están afectando moito na sociedade actual e temos que dar resposta a eso porque ben o merecen os nosos maiores. Benestar e igualdade agora co Bloque. Noia leva perdendo poboación desde que gobernan o PP e os independentes. Tan só no último ano perdemos 100 persoas máis no censo. Esta é a consecuencia dunha total ausencia de creación de traballo, país tamén de servizos públicos. Levamos desde 2014 agardando pola inclusión de Noia na área metropolitana de Compostela e demandando unha conexión digna con Boiro e a Pobra. Tampouco se desdobra o corredor. Hai 4 anos neste debate, o señor Freire dixo que neste mandato se desenvolvería esta infraestructura. Outra mentira. Levan 5 anos xa sen executarse as partidas orzamentarias da Xunta para desdobrar o corredor, unha estrada insegura e ineficiente. Sin unhas conexións que vertebren a nosa localidade, non podemos esperar que as familias permanezan en Noia. Tampouco no ámbito da vivenda se fai nada por asentar poboación. O goberno local insistiu na devolución da parcela cedida para a construción de vivenda pública, coa intención de construir un centro de saúde, cando eran conscientes de que non se podía levar a cabo ali o centro de saúde, e aínda non hai un proxecto construtivo por esta demora. Prometeron aluguer social en vivendas prometeron aluguer social en vivendas rehabilitadas do casco histórico. Onde están? Outra mentira máis. Fai 4 anos, neste debate, o señor Pérez apostaba pola construción dun centro de día privado que ia ser inminente. Privado non me escoitou a min. Centro de día... Inversión privada, confidencialidade, está hemeroteca. Está hemeroteca. Porque a proposta... Onde está? Pois nin centro de día, pero a proposta da residencia que se vai a facer, posiblemente no centro de día, que é no campo de Noia, que é unha parcela da Fundación Romero Blanco Monroy. Bueno, nós apostamos polo público, centro de día, residencias e casas de maiores. Fale con criterio. Bueno, pois a residencia onde está?
dixo que era inminente e non está. É unha proposta Bueno, nós privada. apostamos tamén por un centro social da xuventude amplo e con zonas cubertas, pola municipalización do servizo de atención no fogar, como fixo o BNG recentemente na Pobra. E reitero o caso da Escola Infantil Pública, porque é unha vergoña. Somos o único concello de máis de 10.000 habitantes en unha escola infantil pública. Partido Popular. Hai dúas escolas infantís privadas prestan Pública ninguna. cobertura ao 100% Pola mañán xa non dos teñen prazas. usuarios e Pola mañán xa non teñen prazas, está xente índose a Ames. O 100% non están cobertas todas as Pola prazas mañán, sí. e gracias á subvención da Xunta non teñen coste algún para optar ese servicio. Vaise construir un centro de día. Hai un proxecto concreto na fábrica de curtidos da Chaínza, poñendo en valor un edificio que foi adquirido polo Concello, donde se deron unha serie de pasos para xestionar as autorizacións correspondentes. Vaise construir un novo centro de saúde nunha parcela adquirida polo Concello que supuxe un investimento de en torno a 1 millón de euros. Prégolle que revise de que parcela está falando vostede, porque a parcela nin siquiera foi posta a disposición do Instituto Galego de Vivenda e Solo. O mellor engañaron os seus compañeiros cando gobernaban, porque non foi posta a disposición e a parcela que se puxo a disposición. Entón, por que votamos a favor? Ustedes votaron a favor da posta a disposición. Vostede está confundindo. Neste momento hai parcelas adquiridas para a construción do novo centro de saúde aprobación definitiva da cesión gratuita ao Instituto Galego de Vivenda e Sola da parcela de reemplazo número 17 da Unión de Actuación 3 de San Lázaro. Confundido ou mal informado. Este é o acordo unánime de todos os membros da corporación, onde establecemos a posta a disposición da Consellería de Sanidade de unha parcela de aproximadamente 1.400 metros cuadrados. Isto foi o acordo que tomou o Concello de Noia con acordo unánime de todos os membros da corporación. Pero onde está a vivenda pública, entón? Unha parcela que vai a dar a oportunidade de construir un novo centro de saúde no barrio de San Lázaro. Eso é xestión, compromisos e realidades. O mesmo co centro de día. A reforma dos centros educativos supuxo un investimento de máis de 3 millóns de euros, de 3 millóns e medio de euros en remodelacións e reformas dos centros educativos, podendo prestar novos servicios de comedor que ata agora non eran posible, determinados servicios de canguraxe, conciliación ou madrugadores que tampouco existían cando accedemos ao goberno, e ampliáronse significativamente as axudas tanto ás AMPAs como ás distintas entidades, tanto asociativas, culturais, deportivas, de ámbito social e demais. E están facendo unha xestión responsable, unha xestión axeitada con eses fondos. Vai agora o Partido Socialista. Pode ser. O peso a SAP. Vaise un tempo verbal de futuro. Vaise facer un centro de día, vaise facer un centro de saúde, vaise un tempo futuro. Vostede fala de realidade. O futuro non é realidade. A xestión require uns prazos. Desexo. Non, prazos leva 7 anos, máis de 7 anos gobernando para plazos. Home, hai moitas cousas feitas, moi ben, pero vostede... vaise. Entonces, como se vai, a ver se algún día chega. De momento vaise. E o centro de saúde prefiero non falar porque xa públicamente falado o tema e a vostede cheva e lle sirve o centro de saúde que se van construir, pero se llevan o centro de saúde que se vai construir, a nós non nos vale, non nos vale, non quero dicir que vala, pero creo que se pode facer moito mellor. E nós tamén facemos os exercicios de standing industrial dun xeito menos técnico para que o entenda a xente, pero temos tamén os exercicios feitos, o digo porque tal. Para nós, os servicios dixen antes... Canto sale o metro cuadrado da parcela? Está en estudio. Como o seu proxecto. Está perfectamente definido. O seu proxecto tamén estaba en estudio? Non. Vale. Moi ben. Vamos a ver. O Partido Socialista é líder en implantación de servicios de conciliación, e nós temos compañeiros que son líderes neso, e a min, pois, para min é unha sorte que nos acompañen na implantación deso. Dixen antes que sin crecemento económico non había servizos, e sin servizos non hai consolidación da poboación. Polo tanto, todo vai encadeado, nade? Entonces, nós sí que somos moi partidarios da conciliación, non só da conciliación dos rapaces, sino tamén da conciliación dos maiores. É certo que defendemos públicamente a municipalización do servicio do SAF, é un servicio que en Noia pódese dicir que non funciona mal, pero que hai que completar e que consideramos que debe ser municipalizado, e sí que hai certo carencia de infraestructuras que se van, pero non veñen, como son o centro de día, a escola infantil que dixeron os nosos compañeiros. Bueno, pois, comedor municipal e outra...
Si, os candidatos poden seguir falando na seguinte rolda destes asuntos se consideran oportuno, aínda que eu xa introduzo tamén cuestións relacionadas coa transición ecolóxica e a eficiencia enerxética. Seguimos movendo as ordes de intervención, agora vai arrancar o candidato de Noieses Independentes Agrupados. Moitas grazas. Antes falábamos do que significa o perder poboación. Disculpe que introduzca este tema, que eu creo que é moi importante, porque nós creo que temos no Concello que crear a base suficiente, as condicións suficientes para que unha familia se poida establecer aquí. E para iso ten que ter unhas condicións ventaxosas e moitos servicios, non? Como pode ser todo o que se creou de axudas ao transporte, libros, axudas de comedor escolar, pero sobre todo é fundamental é a vivenda. Eu creo que temos un problema grave de vivenda, temos que aprobar o PEXón, dar vivenda nova e facer axudas para a adquisición da vivenda. Pero tamén vivenda pública, lóxicamente. Para iso podemos ceder unha das parcelas que temos e que o IGUS, o Instituto Galego de Vivenda Solo, nos faga vivenda pública. Pero tamén hai outra cousa que realmente foi unha competencia do Partido Popular, eu teño que decir, así que non se fixo, que foi o poder aproveitar adquirir viviendas a precio de valor catastral no casco histórico, que faríamos dúas cousas. Primeiro, rehabilitaríamos o casco de casas que están derruídas, que están en mal estado, que nos dá un aspecto do casco histórico non axeitado, e ademais daríamos en alugueiro unha vivenda a un xoven que se pode instalar. E con eso crearíamos vida, porque hai moitos cascos históricos, e temos o exemplo en Santiago, que o único que é un casco de pouca vida, porque hai pouco veciño, moito piso turístico, pero pouco veciño, co cual deso hai que escapar e facer un pobo para vivir, e creo que aí eso é para nós fundamental. Non vou a repetirme no tema do centro de saúde, porque xa é unha realidade que compramos a parcela aprobando todos, casi 1 millón de euros gastados aí para facer un centro de saúde de uns 4.000 metros cuadrados, ademais do centro de día que se fará na Chainza. Bueno, pois, seguimos falando, insisto que podemos falar tamén de transición enerxética, transición ecolóxica e eficiencia enerxética. Imos agora co BNG. Si nese sentido o BNG foi o impulsor das rebaixas fiscais no imposto de circulación para os vehículos eficientes. Contra o modelo do PP das rebaixas impositivas ás grandes fortunas, no próximo mandato axudaremos as familias de Noia, desenvolvendo bonificacións no ICIO e no IBI para a instalación de enerxías renovables, como pode ser a solar, nas vivendas e edificios, para o illamento dos fogares, así como para as obras de accesibilidade. Pero non só isto, impulsaremos unha comunidade enerxética. Os concellos, a cidadanía e as empresas teñen a posibilidade de participar conxuntamente nestes entes asociativos, que non se trata máis que de aproveitar inmobles e parcelas para a xeración de enerxía e que redundan en rebaixas da factura eléctrica de ata 60%. Neste ámbito non podemos esquecer a Mancomunidade Serra do Barbanza, que pode xogar un papel importante nun novo modelo enerxético que redunde no aforro das familias e das empresas da nosa contorna. Unha planta de reciclaxe da Mancomunidade que tanto os alcaldes do PSOE como do PP esqueceron por completo durante o último mandato. O BNG comprométese a apostar pola modernización e actualización da planta de Serbia, mellorando o noso modelo de reciclaxe e atribuíndolle, como xa dixen, novos cometidos que redunden na xeración de emprego. E tampouco podemos esquecer as comunidades de montes e as persoas que teñen parcelas forestais. Témosles que axudar a ordenar o territorio, a aproveitar a biomasa forestal e, sobre todo, a mellorar a biodiversidade e do que algúns só se acordan cando pasa, a previr os incendios. Santiago Freire. Ben, o Concello de Noia aprobou unha modificación da ordenanza que supoñía unha bonificación tanto para os vehículos eléctricos, híbridos, de hidróxeno e demais. A proposta foi do Goberno independentemente de que fose falado e fose acordado polos distintos grupos. Incluso hubo modificacións na proposta do Goberno chegando a un acordo co BNG, ou non é certo? Perfectamente, si é moi desexable e é productivo, ás veces chegamos a acordos e tamén é desexable. En este foi un caso. A diferencia con etapas anteriores era que determinadas propostas non podían nin debatirse porque non se permitía o tratamento desas mocións e polo menos neste mandato pois se puderon tratar e en moitas delas se chegou a un acordo. O chegar a un acordo agradezo yo. Moitas cousas non estamos de acordo. Pero nese caso, vostede acolleu a proposta do BNG. O importante é que os usuarios se beneficien desa bonificación e se están bonificando. Provocouse ou produxose unha sustitución das luminarias de vapor de sodio ou de mercurio por luminarias LED en prácticamente todo o casco urbano que supuxo unha optimización tamén
tamén do aforro enerxético, a implantación de paneis solares prácticamente en todos os edificios de titularidade municipal, dende depuradoras, potabilizadora, piscinas e outras instalacións municipais, polideportivos e demais. Esas cousas os veciños tamén. Ben, vale, pero tamén se está traballando nesa línea. A climatización da piscina ou a implantación de novas tolvas de alimentación de peles para o ter un menor consumo é outra das actuacións que se levaron a cabo. O propio Concello levou a cabo a adquisición de vehículos eléctricos ou híbridos para determinados, digamos, o operativo da Policía Local ou incluso para o grupo de emerxencias e demais, que supuxo unha renovación da flota e tamén unha disminución do consumo. E é importante o investimento realizado en reforzar eses servicios. Rematou. Sí, pues seguimos co Partido Socialista. A transformación de lámparas de baixo consumo ten executado o 50%, que é un porcentaxe razonable, que supón aproximadamente un aforro de uns 50.000 euros ao ano consumo, pero creo que se ten que ir máis alá. Preto de 300.000 kilovatios hora. Noraboa por ese 50%, pero a aposta debe ser absolutamente definitiva. Para nós, outro aspecto importante dentro do que é... Por certo, para o de BNG, a planta de reciclaxe e de tratamento de residuos, se está posto en funcionamento, foi gracias a que nun momento determinado na zona había unha maioría de esquerdas, entre eles o PSOE, se non sería posible. Pero onde están as asembleas para tratar a problemática actual? Porque o seu compañeiro de Carnota solo cambio de política, de cambio de color político ao PP é o que está trabando. Outro aspecto importante, que vostede sexa diferente a él. Sí, ten vostede o tempo parado, non se preocupe. Por iso lle deixei falar. Continúa o Partido Socialista. Outro aspecto importante de aforro enerxético e de consumo sería tratar de, e que ademais va relacionado cos servicios, sería tratar de incorporar a noia no transporte interurbano de Santiago. Temos que comunicar máis facilmente a comunicación entre Noia e Santiago, debería de ser xa prácticamente un transporte interurbano, é unha competencia que depende da Xunta de Galicia, pero se debería mediar aí para traballar neso que nos daría máis proximidade, a parte de aforro enerxético e de consumo e de facilidade de traballo e demais, pois acercamento tamén turístico e é un aspecto que nos defendemos. Me quedou dicir antes tamén que para nós sería importante facer un comedor municipal, que non é co aforro enerxético, pero me quedou antes colgado, o comedor municipal non servicio de comedor, sino facer unha cociña municipal que atenda aos veciños, aos usuarios, aos rapaces dos colexios, con produto de proximidade, como dixo antes tamén o compañeiro do BNG, para atender as necesidades de conciliación escolar. Manolo Seijas. Eu creo que en temas de sanidade e saúde mental non só se solucionan as cousas con cemento, senón que tamén fan falta servicios. Noi vivimos os últimos anos sen servicios, por exemplo, tan importantes como os de pediatría, e iso pois, ten uns nomes e apelidos. Comentaba antes o voceiro do Noia neste sentido da saúde mental. Para nós é importantísimo poñer en marcha o Servicio de Psicoloxía Municipal. O Servicio de Psicoloxía do Sergas funciona moi mal para a atención da saúde mental e polo tanto precisamos que esas persoas que non teñen recursos en algún momento para poder afrontar este servizo de xeito privado atopen no Concello pois un aliado. Eu creo que tamén hai que falar de ambulancia en Noia, é importantísimo falar de ambulancia. Estamos baixo mínimos tamén, e isto tamén ten nomes e apelidos de culpabilidades, que cando a ambulancia asistencial de Noia está nun traslado a Santiago, ten que vir a ambulancia de Mazaricos ou incluso de Muros. Creemos que temos que buscar unha solución a esta cuestión, ou ben financialo mediante a Cruz Vermella, ou buscar que a Xunta de Galicia se comprometa con Noia de algún xeito. E tamén me gustaría falar de igualdade. Queremos poñer en marcha dunha vez por todas a mesa local contra a violencia machista. Creo que levamos 7 anos con esta cuestión e aínda non se fixo nin se levou a cabo
esta proposta que foi aprobada en pleno. E queremos tamén que a igualdade este presente en todos os eidos de decisión, porque hai un plan de igualdade no que nós fomos parte activa que creo que hai que desenvolver dunha vez por todas. Bueno, pois ainda nos queda falar de transparencia e participación cidadá, tamén se consideran, podemos arrastrar aínda o tema da transición ecolóxica nesta rolda. Comezamos polo bloque. A porcentaxe de contratos menores en consignación é un claro indicador de risco de prácticas corruptas por parte da Administración. É unha conclusión a que chegan os investigadores da USC nos seus estudios sobre o funcionamento das deputacións galegas, onde sinalan a de Ourense, gobernada polo Partido Popular, polo señor Baltar, é a que máis recorre esta vía. Pero é que o goberno de Noia fulminou neste mandato os índices da Deputación de Ourense deste tipo de contratos. Son os campións nesta materia, hai que recoñecerlo. E o peor é que, aínda por riba, non reparten estes contratos entre as empresas do municipio, polo que non achegan prosperidade económica a Noia con eses contratos menores. A actual situación de transparencia é unha vergoña, e nós soemos dicirlo no pleno, nós e o resto de grupos da oposición. Pero claro, habería que preguntarse por que vostedes non queren que se retransmitan os plenos. É necesario que o expliquen. Levo yo preguntado este mandato unhas 25 veces. Nunca me contestou por que non quere que se retransmitan os plenos. Por certo, señor Pérez, hai 4 anos ensinaba neste mesmo debate un novo regulamento da participación cidadá que ian a poñer en marcha e prometía o desenvolvemento de orzamentos participativos. Que pasou cos orzamentos participativos? Outra promesa en balde. Desde logo, cando o BNG entre no próximo goberno, isto acabarase. Os plenos retransmitiránse. Haberá moitas máis licitacións, redundando tamén nunha mellor saúde para as arcas municipais. Os pequenos contratos do día a día serán repartidos entre o conxunto das empresas do municipio e a política será moito máis participativa, achegando eses orzamentos ás necesidades que nos transmita a veciñanza. Partido Popular. Ben, hai un dato claro que é o número de licitacións en aberto realizado ao longo deste mandato, máis de 40. Compare cos datos, insisto, compare cos datos anteriores do Concello de Noia, nos 9 anos de gobernos anteriores, ou incluso... Insisto, verifíqueo, compróbeno e analice que hai determinados traballos, que hai empresas que determinadas empresas da localidade non poden facer eses traballos, por exemplo, os de pavimentación en aglomerado en Quente, para pavimentación de viais, en moitas ocasións pois hai que recurrir a outras empresas da contorna. Hai un maior volumen de licitacións en aberto do que existeu na historia de Noia e, ademais, con gobernos do Partido Socialista e do BNG. Verifíqueno, contrasten ese dato. Implantouse o portal de transparencia, implantouse o sistema de videobata. Esta propia canle de televisión pode decir se algunha vez se lle prohibeu a retransmisión dos plenos ou se en algún momento se lle impideu. Pero ben, é unha cuestión de que vostede non quere. É unha cuestión de que as portas do salón de plenos están abertas e calquera que poda ir a retransmitilo e demais pode facelo. Por tanto, o que si lle digo é que analice os datos de investimentos licitados en aberto, o que puderon optar empresas da localidade de outros lugares. Hai moitas desas adxudicacións que corresponden a empresas locais e hai outras que corresponden a outro tipo de empresas, porque no momento que hai unha licitación en aberto hai unha mesa de contratación, hai uns criterios de valoración. Votan a favor de retransmitir os plenos e logo non o fan. Perfectamente. Votan a favor perfectamente, logo nos dá igual. Permitimos que deixamos que rematemos co PSOE os plenos sin ningún problema. Home, son dereito. Pero vostede votou a favor de que o Concello o retransmitise e non o retransmitiu. Deixamos que rematemos co PSOE. Podemos retransmitilos todavía e aparte... Ahora que queda un... Partido Socialista. Que permita retransmitilos non quere decir que o faga, que é a diferencia. Pero, bueno, vostede pasa moi facilmente de términos nominativos a términos porcentuais cando lle interesa, non? Quero dicir, o número de licitacións é superior, tal.
Cando é un número, pode haber máis número, sí, pode ser superior ao número, aquí o que importa é a porcentaxe sobre o executado. Ampliamente superior. No, a porcentaxe está de máis que demostrado, porque incluso ten reparos de intervención dun elevado número de asignacións por contratos menores. Revise etapas anteriores. O problema dos contratos menores xa non só é a corrupción, sino que ademais é que se perden cartos. Se perden cartos porque licitando e ordenando o gasto se consideran mellores recursos que se poden emplear en outros sitios. En algunha desas licitacións non se presenta ningunha empresa da localidade. Desas 40 e pico licitacións, podo dicir que máis de 30 non houve ningunha empresa da localidade. Solo dicimos que ten un elevado número de participación. Continúa Partido Socialista. Parroquias. É verdad. Partido Socialista. Sí, en serio, totalmente contrastado. Sean os resultados que sean o próximo día, creo que vamos a estar todos moi de acordo nas políticas participativas, porque nós tamén levamos, como todos vós, un programa de parroquias participativas. No noso caso, nas parroquias, eu tuve a oportunidade estes días de visitar e estou facendo aínda veciños das parroquias e a verdade é que a xente é máis participativa. A mí me sorprende, é máis participativa a xente nas parroquias que no casco urbano. Entón, eu creo que nas parroquias que sempre nos acusan de ir solo en período electoral, eu a primeira vez que vou, evidentemente, pero algo de razón deben ter, porque o din sempre, vamos a implantar este sistema que funciona en outros sitios, que está demostrado que funciona, que son as parroquias participativas, donde periódicamente os cidadáns das parroquias van a poder decidir sobre as partidas e en que se van a emplear. E polo que vexo estamos todos de acordo e, bueno, pois benvida sea esa proposta e a ver se por fin a xente da parroquias que o merecen teñen a consideración que teñen e teñen esa percepción, porque a percepción que teñen eles non é esa. Sí, alguén terá que explicar por que os contratos menores, o importe dos contratos menores a empresas locais se reduceu no 50% dende que vostede goberna. E iso é... Sí. Por iso lle din a palabra ao candidato de Marea Ciudad. Decía que alguén terá que explicar, non sei que parte do goberno terá que explicar, porque en 2015 o 70% dos contratos menores eran a empresas locais de Noia e agora estamos no 30%. Alguén non terá que explicar. Sin embargo, esa cuestión aumenta cando falamos de empresas de fora da localidade. E refírome só aos contratos menores, que aí terá vostede algo que decir, porque son contratos nos que vostede elixe a quen se contrata e a quen non. Esa é unha cuestión, é un dato. É un dato, e o que é medible, pois, señor Freire, non é opinable. Vostede está contando con empresas de fora cando se podía contratar a empresas locais, pois compra de material, etcétera, pois vostede di que non, porque vostede ten o don de negar a evidencia constantemente. Sin embargo, vemos como... material de fora do Concello, son almacéns. Sí, un almacén de Santiago, de agua. Vostede nega eso, nega que se compra un almacén de Santiago e nega que as empresas de fora que contratan traen un material propio e non compran en Noia, por exemplo. Nega vostede eso? Non o nega porque non o pode negar, porque é unha evidencia. Creo que en moitas ocasións é unha evidencia que non se conta que as empresas locais, é unha evidencia que, por exemplo, hai empresas de desbroce e vostede prefire contar con empresas de desbroce de Vimianzo. Estamos moi de acordo, pero hai empresas locais. E eu creo que unha das cousas fundamentais é a web municipal, sobre todo no eido da transparencia, a publicación dos contratos públicos dos contratos menores na web municipal e ter unha web municipal accesible, eu creo que é prioritario neste mundo no que nos tocou vivir. Noienses independentes agrupados. Moitas grazas, rematamos este bloque de políticas sociais, como non podía ser outra forma, o Noia, o que quere agradecerlle dunha forma máxima a todas as asociacións que traballaron man a man con Marisol como concelleira de Servicios Sociales, como son a Misela, como é o Stan, e como é Cáritas e como é Cruz Vermella, que utilizan o seu tempo libre para poñelo a disposición dos demais. Eso nunca nos cansaremos de agradecer eso. E ademais, como ben dicían antes, eu creo que esa compra da ambulancia, eu creo que é algo factible, que xa se propuxo ademais da oposición, e que eu creo que algo factible a través da Cruz Vermella. Eu creo que todos temos conversas con eles e creo que estarían dispostos a dotar ese servizo. Tamén non quero esquecerme de que para nós algo social moi importante, onde lle cedemos moita parte do seu tempo aos nenos, aos rapaces, ao meu fillo en concreto, e nos colexios. Os colexios estaban totalmente abandonados, o sea, había humedades, chovía dentro,
O sea, daban pena, donde ti deixas ao teu fillo moitas horas do día para que colla un ambiente no que ten que esforzarse para o seu futuro e para a súa vida. Eu creo que esa inversión que se fixo no campo San Alvento, no en Felipe de Castro, na Barquiña, un servicio que foi dos últimos, foi ese comedor onde agora poden ter ese servicio. Creo que iso tamén, para min, é algo social que xoga co futuro das persoas, como non, como digo, agradecemento máximo a esas asociacións de Noia que nos fan un poquinho a vida mellor. Bueno, pois así chegamos á derradeira parte deste debate que dedicamos ao Concello de Noia. O último minuto para cada un dos candidatos aquí presentes, unha mensaxe en positivo, limpa, sen acusacións ou críticas aos diferentes candidatos ou formacións que concorren a estas eleccións municipais. Imos comezar co candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ten vostede 60 segundos aquela cámara. O mellor espello onde mirarnos témolo a que atopar en nós mesmos, no que fomos e no que podemos volver ser. Noia foi pioneira en pensar o espazo público para as persoas, desde a creación a finais do século XIX dunha das mellores alamedas de Galicia, pasando por ser un dos primeiros concellos en contar con planeamento urbanístico propio ou ter o casco histórico protexido. Fomos dos primeiros concellos en contar con edificacións públicas ao servizo da xente, como o primeiro Instituto da Contorna, campo de fútbol, mercado de abastos, polideportivo, piscina cuberta ou a primeira estación de autobuses. Tristemente, na actualidade atopámonos estancados, sen folla de ruta e en decadencia. Os concellos da Contorna non só están conseguindo todo o que nós xa tiñamos, senón que nos están a superar. Volver a Noia punteira e vanguardista que nunca debemos deixar de ser é unha obriga. Temos o potencial necesario para reverter esta situación, e votar ao BNG é votar un proxecto claro para conseguilo. Grazas, señor Suárez. Minuto final pro número 2 de Noieses Independentes Agrupados. 60 segundos aquela cámara. Sin dúbida, a mellor opción é o voto ao Noia. Un voto útil. Non somos a muleta de ninguén. Saímos a gallar. Somos un partido de Noia que mira única e exclusivamente polos intereses dos veciños de Noia e non polos intereses dun ou doutro partido. A nosa máxima ambición política é gobernar Noia. Xa todos os partidos políticos tiveron a oportunidade de ser alcaldes de Noia durante a democracia. O Partido Popular 15 anos, o Partido Socialista 21 anos, o BNG 8 anos. Quero pedirche que te olvides do voto ideolóxico. Esta vez non vai deso, esta vez vai de Noia. Creo que despois de xestionar distintas áreas dunha forma bastante acertada, merecemos unha oportunidade. Temos a mellor líder, a única muller, traballadora, humilde, cercana e, sobre todo, con capacidade, acompañada por un grandísimo equipo formado por xente con experiencia. Queridos veciños, estamos preparados, sabemos como facelo. Confía en nós, non che vamos a fallar. Vota Marisol Villar. Grazas, señor Pérez. Minuto final para o candidato da Marea Cidadá de Noia. 60 segundos aquela cámara. Presentamos unha candidatura de persoas solventes, serias e traballadoras. Xente formal, que teñen a Noia na cabeza, pero tamén no corazón. Hoxe quedou acreditado que comeza un novo ciclo en Noia, que hai unha proposta de cambio esperanzadora para transformar o noso concello. Iso é un motivo de felicidade para ti, que queres que os teus poidan vivir aquí en Noia, preto de ti. Tamén para ti, que queres ter un futuro en Noia. Quero dicirche que sorrías porque o cambio está en marcha. Grazas, señor Seijas. Minuto final para o candidato do Partido Socialista. 60 segundos aquela cámara. Chegados a este punto, quixeralle facer aos veciños e veciñas de Noia unha pregunta moi sinxela. Nestes últimos anos mellorou Noia en algo que nos faga supoñer que vamos a seguir crecendo, que vamos a ter máis empresas, máis emprego, que temos futuro? Eu creo que a resposta é clara, non. Espero que este debate vos teña servido para coñecer o noso proxecto de Noia, un proxecto de crecemento económico solvente, con un equipo preparado para leválo a cabo e ca experiencia en xestión necesaria para chegar a este punto. A partir do día 28 de maio podemos empezar a camiñar hasta este futuro que Noia merece, que sempre tuvo, e recuperar o orgullo e a posición de Noia na súa historia. Volvamos a devolver aos noieses a ilusión por Noia e orgullo de ser noieses. Creo que non debemos seguir, creo que debemos cambiar. É o momento. Grazas, señor Pérez. Minuto final para o candidato á reelección polo Partido Popular. 60 segundos aquela cámara.
Queridos veciños e veciñas de Noia, fai 7 anos iniciábamos unha senda de traballo riguroso que permiteu levar a cabo importantes investimentos para a localidade. Temos novas propostas e novos proxectos para desenvolver ao longo dos vindeiros 4 anos. Pedimos que participedes e que decidades axeitadamente. Tendes un dereito o 28 de maio, exercedes ese dereito. Pídovos o voto para o Partido Popular encabezado por Santiago Freire. Grazas, señor Freire, grazas aos 5 por participar esta noite neste Contrastes que dedicamos ao Concello de Noia. Marchamos, pero tomen nota das vindeiras citas que temos en axenda, coa vista posta nesas eleccións municipais do vindeiro 28 de maio. Mañá martes é a quenda dos candidatas do Concello de Poio. O mércores é día festivo, é día das letras galegas, así que o xoves será a quenda do Contraste Sanxenxo e o venres Contrastes Boiro. Xa saben que todos estes espazos electorais están dispoñibles tamén na nosa canle de YouTube. Graciñas, moi boa noite.